presente e pasado. Non sempre as vimos nos libros de texto, por iso fixemos o noso proxecto. Deixaron pegada, abriron camiño, no cole de Crecente xa son referentes. Cando os ingleses tomaron Coruña, foi María Pita a líder da loita. Aquí ben cerquiña había 3 irmáis que a moitos xudeus axudaron a escapar. Foi en Ribadavia, onde as 3 irmás arriscaron a vida pola dos demais. Valentes quereiras son así mastouza, centos de xudeus as lembran con forza. Non nos esquecemos da nosa raíña, orgullo galego e a Rosalía. Marusa e Coralia foron perseguidas, pero elas deciden ser cada día. Poder decidir, costou conseguir, foi Clara Campoamor a que o logrou. Tamén liberdade, temos que citar, Elisa e Marcela puideron casar. Donas do Noso é un proxecto de mulleres valentes que loitaron sen medo. Con elas cantamos, pra elas queremos unha boa homenaxe pola súa coraxe. Son moitas mulleres que deixan legado, as donas do noso presente e pasado. Non sempre as vimos nos libros de texto, por iso fixemos o noso proxecto. Deixaron pegada, abriron camiño, no cole de Crecente xa son referentes. Ses libre pintando, nunca foi doado, pero Maruja Mayo foi quen de logralo. Tamén na saúde, Isabel Zendal, que grazas a ela podemos vacinar. Esta sociedade non sempre foi xusta, pero Luz Fandiño foi voz de denuncia. Tamén no deporte hai que destacar referentes galega que orgullo nos dan. Teresa Portela, que cosou caiac, 7 olimpiadas nos foi regalar. Irene González foi a pioneira no mundo do fútbol rompendo barreiras. E máis escritoras, queremos lembrar como Antía Yáñez que nos veu visitar. Escribe historias que son especiais como Plan de Rescate e as que virán. Donas do Noso, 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 donas do Noso. A música e a lingua son como irmáns e grazas a ses animámonos a cantar. Justicia social, loita sen igual e fonda pegada de Concepción Arenal. Entre libros e versos, soubo crear. Luz Pozo Garza fixo arte voar. Con libros e maxa, soubo destacar. Ledicia Costas feinos imaginar. O noso galego axuda a espallar. Monse Pena Presas foi a lectura medrar. Con Guadi galego cantamos ben alto, que a nosa lingua vivirá moitos anos. Entre montes e néboas gustaballe escribir, María Mariño fíxonos sorrir. Benedita Sánchez, actriz revelación, levou o rural a outra dimensión. Donas do Noso é un proxecto de mulleres valentes que loitaron sen medo. Con elas cantamos, pra elas queremos unha boa homenaxe pola súa coraxe. Son moitas mulleres que deixan legado, as donas do noso presente e pasado. Non sempre as vimos nos libros de texto, por iso fixemos o noso proxecto. Deixaron pegada, abriron camiño, no cole de Crecente xa son referentes. Donas do Noso, donas do Noso, donas do Noso, donas do Noso, donas do Noso.